Desta vez, Mugardos Directo trata o tema das nosas crenzas sobre a morte. A cultura moderna sempre as considerou supersticións herdadas dos tempos escuros. Sen embargo, antes tiña unha función moi importante na sociedade, pero van perderse sen coñecer o seu verdadeiro significado. Neste programa imos facer un test sobre a saúde de dúas importantes tradicións sobre a morte, o Samaí e San Andrés de Teixido. A un dos antropólogos máis importantes de Galicia, tamén profesor de filosofía. Hoxe, Mugardos Directo en Santiago! Bueno, cando se di eso do século XII, di o dos difuntos tal como se celebra tradicionalmente. Celebración dedicada aos difuntos de alguna outra maneira xa había antes, porque todas as culturas do mundo teñen, os romanos tamén tiñan unha celebración de difuntos, por lo tanto había antes, pero tal como se celebra tradicionalmente a festa de difuntos na época esta de Nadal, de novembro, os primeiros de novembro, e coas celebracións típicas, estableceu na Iglesia no século XII, non había antes. Por lo tanto, había que aclarar eso do século XII, non é que non houbera ninguna festa antes. E a outra pregunta era que en Galicia xa existía unha festa idéntica ao Halloween. Eso xa existía con respecto a que nos ven de fora o Halloween, é que en realidad o Halloween foi de Europa. Todas as festas galegas son europeas. Había unha festa dos difuntos en toda Europa. Esa foi a América cos emigrantes, e ali chamaronlle Halloween porque en Inglaterra se chamaba así. Halloween quere decir véspera de todos os santos. Aquí tamén celebrábamos a véspera de todos os santos, pero non lle tiñamos un nome, era difuntos. O único que cambia é o nome, pero a celebración é exactamente a mesma. Pasa como con Papá Noel. Papá Noel non é un invento americano, é europeo. Pasa a América e logo devolve nolo, correxido e aumentado. Pois aquí tamén é a mesma festa, só que agora vennos a través das películas cando a tiñamos aquí ao lado, e tiñámolas na nosa propia realidade. En ese sentido, é un pouco triste que teñamos que recuperar as nosas festas a través da América, cando a tiñamos aquí. Pero bueno, é así, o poder de América do seu cine explica eso. Bueno, si é que unha crenza como a Santa Compaña, que por certo existía en toda Europa tamén, porque a veces pensamos os galegos que somos os únicos en creer na Santa Compaña. En toda Europa se creía na Santa Compaña. O que sucede é que non en todos os sitios lle chamaban así. Chamanlle Santa Compaña en Galicia, e en Galicia ten moitos nomes tamén. Pero chamanlle compañía en Italia, en outras partes de España tamén lle chamaban a compañía, pero con outros nomes aparecen en toda Europa. E unha crenza tan importante como é a Santa Compaña cumple moitas funcións. Unha delas é a de solidariedade. Rezamoslle
rezamos polas almas para que salgan do purgatorio. Esa forma de entendelo fai que tamén que seamos solidarios cos mortos, porque estános ensinando a ser solidarios cos vivos. De feito, os países de tradición católica normalmente son máis solidarios que os de tradición protestante, que acabaron con esta creenza. Nos países de tradición protestante acabouse coa idea de Santa Compaña, non? E o rezo polos difuntos. Por que? Porque tamén cos vivos son menos solidarios. O sea, que apoia eso. Agora ben, a Santa Compaña ten outros componentes. O de creer que despois desta vida hai outra vida, despois da morte hai outra vida. E unha das maneiras máis universais de facer que un crea intensamente en algo é por medio de medo. Se non tuveras un pouquiño de medo dos difuntos, non o sentirías con esa forza. O sea, que ten esa función. É necesario ter un pouquiño de medo para que a creencia funcione ben, para que esteamos realmente convencidos de que despois desta vida hai outra. Hoxe domingo atopámonos en San Andrés de Teixido, onde hai moita xente. Agora imos coñecer os motivos das súas visitas. Veño dun pueblo de Bergondo que se chama Lubre, ao lado de Sala. Nos venimos a La Coruña. Veño de Coruña. Entonces vimos aquí ca muller, porque a muller é media creyente, eu non. Pero a muller, entonces hai que poder casar a muller tamén de enseñando. E por eso estou aquí. Y hemos venido aquí pues para que los niños conozcan San Andrés, que no lo conocían, y ver un poquito toda la zona de alrededor. Estoy aquí porque vine de viaje aquí. Que é o que máis vos gusta de San Andrés? Vimos aquí fai xa bastante tempo, ahora repetimos, bueno, o único que fai un día de calor que é insoportable. Bueno, todo o entorno, a aldea, pues, das cousas así máis bonitas que quedan por aquí por zona. E nada máis? Sí, ahora falaste. Falamos mesmo. Venga. A ver. Estamos listos. Sí, hola, bo día. Somos da Coruña, vimos aquí a coñecer un pouco isto. Había moitos anos que non viñamos. E o que máis nos gusta desto é a xeografía, o sitio, o pueblo, todo. Gracias a ti. É un rito interesante, porque moitas das prácticas dos santuarios a xente moderna non as entende, porque están feitas con un sistema moi tradicional que eu chamo ritos indicativos. Todo o mundo entende que se vai a un santuario a pedir algo de palabra, pois vas o santo que me cure tal enfermedade, que me toca a lotería ou que consiga traballo. Supoño que ahora moita xente lamentablemente ten que pedir, pero había un sistema que é o de ritos indicativos. Facías un rito que indicaba o que querías. Isto ten varias razóns. Unha que era un rito ante a xente, o sea, non ocultabas o que pedías. A xente do rural antes non era tan individualista e tal, que a tua individualidade non, podías enterar todo o mundo de todo, non? O sea, que estabas pedindo un mozo, porque a erva de namorar era para pedir un mozo ou unha moza, e non importaba, era unha cousa normal. E por que a erva de namorar? Porque a erva de namorar é en realidad unha flor que se chama o carabel mariño, é un carabel, e a persoa amada é un carabel. Entón, ti pides, levas unha flor, un carabel, para dicir, quero o meu carabel. Bueno, xa que estamos en San Andrés de Teixido, imos ver se alguén nos explica o misterio da erva de namorar. Ola, mira, vou vos contar un pouquinho que é lenda, é nosa historia do San Andrés. A historia que San Andrés é un apóstolo de Cristo, irmão de Pedro, foi crucificado en Grecia en Patrás, e no século XII os cabaleiros da Orden de Malta trouxeron a esta aldea de Teixido un oso. Desde o século XII esta aldea de Teixido venerase San Andrés. Pero na lenda, nos apóstolos San Andrés, pescando con Pedro, que eran irmáns, dille Jesucristo a Pedro, Pedro, quédate aí. E di Pedro, Padre Maestro, neste despeñadero non me quedo por nada do mundo. Pois quédate ti Andrés, que se a Pedro han visitar a pares, a ti Andrés a millares, e non vai ver persoa que non veña de vivo unha vez, que non teña que vir de morto tres.
cando desembarcou, se estuvera aí no acantilado, como conta a lenda, salta do mar á terra e agarrase a Armenia Marítima, que é un clavel de mar, nace no acantilado. E agarrase a ela, San Andrés puxe en gallego a namoradeira. A erva namoradeira dixo que ten dúas funcións, se pides un deseo na iglesia, din que o concede, e se para enamorar unha rapaza ou un rapaz, lle tens que meter unha folliña no peito sin que se entere. Under the tree where the grass don't grow, we made a promise. Cal é a fin das figuras de cera e dos amuletos da miga de pan? Pois as figuriñas de cera que se chaman esbozos son ofrendas personales que se lle fan aos santos, non é solamente aquí de San Andrés, diferentes que toda Galicia. Os anos, a modo de agradecimento de cando estás fastidiado, un pachucho de unha parte, ou hai cabezas, hai pernas, hai corpos enteiros, levaselle en agradecimento ao santo porque lle viñeches pedir, axudouche con o teu problema, ou porque estás pachucho e veslle pedir que te cura ou que te axude. É a función que ten. E as figuriñas de miga de pan, iso sí que é exclusivo daqui de San Andrés de Teixido, é unha tradición antigua, centenaria, que seguimos facendo coa mesma masa do pan, fariña e auga, facemos a masa, como os panadeiros á mão, e depois fan as figuriñas, vestidas e pintadas con anillos. Son 8 figuras diferentes. Cada unha ten o seu significado que ven sendo a modo de amuleto para que tamén o apóstol te axude en cada unha das facetas, a figuriña do amor, a figuriña dos viaxes, a da salud, de estudios, traballo, protección, paz, o sea, 8 diferentes. E xa dixo, é do máis antigo de San Andrés e intentamos conservar a tradición. Moitas grazas. De nada.